Técnicos de electricidade do Barbanza alertan aos consumidores das neglixencias que as compañías eléctricas están a cometer a hora de efectuar os pagos no envío dos recibos. Un perito industrial, fonte propia do medio, afirma que no último ano está a repuntar o envío de facturas falsas que ás veces chegan a aumentar nun 70% o gasto real. O prezo da luz por kilovatio non medrou nos últimos meses. A causa principal deste gran repunte no consumo eléctrico é o aumento do termo da potencia que se duplicou dende o mes de maio do pasado ano 2014. Técnicos de electricidade do Barbanza aseguran que están a recibir a máis de tres persoas cada día que se queixan dos recibos e piden un axuste no termo da potencia. Un dos exemplos que destaca o perito industrial é unha factura dunha persoa que acudiu en busca de axuda porque emitía unha cantidade de 719 euros onde no seu respectivo croquis de consumo non aparecía reflexado os últimos 4 meses. En caso de que vostede reciba unha factura cun importe moi superior ao normal, acuda a unha xestoría ou ven a un técnico de electricidade para obter información e saber se se trata dun erro. Desta forma, tería autorización de reclamar as facturas erróneas dos últimos cinco anos.